92, pero é dicible hoxe e hoxe habería que engadir algo máis. Como poeta, espertaches un día do cristal e das esmeraldas do silencio chegaches a este soño de acompañar a Grey Cabo da Rosa. Como poeta, libas ecos nos beizos deste pobo que conduces e afastas das tentacións do vocerío gris de soprar bolboretas contra o aire. Como me amedro en ti e me renovo na gota inxel de cada badalada que ven do santuario onde hoxe sempre oficias de poeta. Temos adhesións desde Cataluña, por exemplo, Xosé Luis García, lamentando non estar aquí connosco, dicindo ya Alfonso, gracias por ese inconfundible soporte de traballo e generosidade de referencia a imitar. Gustaríame estar nese poético e lúdico paseo dos soños vilalbés a beira das augas lentas do río Magdalena. Nesta ausencia conformome que o meu imaginario estea entre a irmandade que erixe a extraordinaria escultura de Valdi. Fiel testemunha e contributo á eficacia da túa sementeira nese enorme seara que é a nosa terra que te ofrenda froitos ben espigados. Carísimo amigo e irmán, recibo a miña fonda e sólida aperta, Xosé Luis García. E desde o País Vasco, Raúl Río, gustaría moito estar con vos para homenaxear merecidamente ese bello e querido amigo, un home bo e generoso que chegou das terras de Pondal para erguer a nosa autoestima, facer xermolar entre nós o amor polo noso idioma, para defender a nosa cultura que xa agroma por toda a chaira, para embelecer ese maravilloso paseo dos soños que a partir de hoxe será máis grande, máis xusto por ter Alfonso entre os homenaxeados. Pero como me é imposible físicamente, estarei con vos e con el no pensamento desde esta patria de Aitor, a que tamén Alfonso lle ten moito cariño. Saudos a todos e todas e unha forte aperta para Alfonso. A deseos tamén de Jesús Redondo Abuín, de Camiño Noia, de Xulián Maure, de Mini, Paco Martín, da familia Belino Pousa, da Fundación do Pedrón de Ouro, da Fundación Alexandre Bóveda, de Manolo Caamaño. E agora volvemos á poesía. Jesús Raba de Paredes, membro tamén deste magnífico colectivo poético alrededor de Alfonso Blanco, que nos lee os seus versos contados para Alfonso Blanco do Ramo. Cando se me cita para cantar a Alfonso sempre abrolla o sentimento, e faltaba moi pouco, quizáis un día ou dous, para publicarse esta xoia, cando me chamou Xulio, que tiña que escribir un poema, e de aí o título do poema é así: Versos contados, non podía ser de outra maneira, para Alfonso Blanco Tobón. Os versos contados son 14. Dicir algo pedido con urxencia de que é necesario dicir tanto desborda toda forma e todo canto, por máis que no mester poña a velencia. E como non coñezo humana ciencia que mira proporcións propias no santo, quero notar tan só como adianto certos dotes dun cura de conciencia. No corazón de Alfonso Blanco leo a presenza dun Cristo generoso que ofrece axuda sin prometer ceo. Palabra e obra, o seu vivir honroso dignifica a misión dun evanxeo que desafía a lei do poderoso.
escoitar, asediame é unha vida de San Simón, do poeta medieval Mendiño, pero tamén de Xosé Quintas Canella. Acompáñanos ao fondo un dos habituales sempre nas actividades de Xermolos e Irmandade de Manuel María, un histórico como Miro Casabella, pero sobre todo un amigo e un fervoroso da canción medieval. Sedíame eu na ermida de San Simón. Miro Casabella. San Simón, e circaronme as ondas do sol. Eu atendendo o meu amigo, eu atendendo o meu amigo. Estando na ermida diante do altar, e circaronme as ondas grandes do mar. Eu atendendo o meu amigo, eu atendendo o meu amigo, eu atendendo o meu amigo, eu atendendo o meu amigo. Circaronme as ondas quebrando o sol, e non hai barqueiro nin revapor. E circaronme as ondas dende do mar, e non hai barqueiro nin sei remar. Eu atendendo o meu amigo, eu atendendo o meu amigo, eu atendendo o meu amigo, eu atendendo o meu amigo. Non hai barqueiro nin remador, de dover tremosa no mar maior. Non hai barqueiro nin sei remar, de dover tremosa no alto mar. Eu atendendo o meu amigo, eu atendendo o meu amigo, eu atendendo o meu amigo, eu atendendo o meu amigo. Eu atendendo o meu amigo, eu atendendo o meu amigo, eu atendendo o meu amigo, eu atendendo o meu. Entre as adhesións, un poquito está a de Beiras, está a de Javier Vivo, merecidísimo reconocimiento, está de Fernando Neira, de Guipiriz, crítico musical del país, era SER, que di: a Alfonso Blanco, el cura de mi pueblo, es una de las personas más hermosas que he conocido nunca. No ha conseguido que crean Dios, pero sí y mucho en seres humanos, como él, culto, generoso, admirable. Él sí que aplica eso del amor al prójimo.
todo un exemplo. E Paco Martín di o meu cariño, do que el ben sabe, o meu moito agradecemento por todo canto fai e que todos lle debemos, e máis a miña amizade tan bella como forte. E María Xosé Lamas di obrigas de nai impídeme acudir a ese acto que tantas veces organizaches ti en agasallo dos demais. Oxe, tua quenda materializado en arte seguirás alumando neste paseo dos soños os pasos de quen se achegue. Unha fortísima aperta para ti e a todas e todos os presentes. Eu, no nome dos que estuvemos organizando este acto, teño que pedir disculpas. Eu he de pedir disculpas porque pois unha dúcia de persoas falamos aquí hoxe, pero que tiñades que falar todos vos, seguramente vexo tantas caras coñecidas, tan difíciles de xuntar as vosas personalidades nun momento determinado, en un lugar determinado, que me abralla a cuestión, pero que é imposible. Por eso